Boas tardes a todos e a todas. Anticipándome xa o que vai a decir o portavoz do Partido Popular, que utilizará as súas tres retóricas contestacións o que plantexa a Alternativa Galega de Esquerda sobre o Bloque Nacionalista Galego, vai a decir que eu dende que chego ao Parlamento nunca falei de pesca, que antes defendía moito peor a situación dos pequenos galegos porque había non sei que de Extremadura que iba a Unión Europea, e que ademais ele é o campeón mundial da defensa do sector. E máis, parece ser que existen xa unhas pegatinas en todos os portos de Galicia que di Balseiro o teu amigo. Pero a realidade é ben distinta. A realidade é que as decisións do Partido Popular en Galicia están provocando a desazón do sector e o perigo de desaparición do sector. E este é un exemplo claro, porque o decreto 130/2012, polo que se vai a cobrar aos pesqueiros galegos cando teñen unha situación de emerxencia, hoxe dirá aquí, o señor Balseiro dirá que non é certo, que hai unha orde que dice que non se vai a cobrar, e eu lle pido que se iso é así e non é certo, retire o decreto e, polo tanto, xa non fai falla a orde. Tamén vai a decir que o fan para poder cobrarle os yates, se teñen unha situación, espero que tamén as planeadoras. Polo tanto, nós planteamos de forma clara que é absolutamente irracional convertir o salvamento marítimo nun negocio, e que ademais non é certo o que se dice porque o propio decreto deixa moi claro que será responsable, por lo tanto terá que pagar calquera que un profesional cando solicite o servicio sin que existan motivos objetivos justificados. Que quere dicir isto? Que cando un pescador do noso país teña necesidade de acudir ao salvamento, vai a ter que pensarlo moi moito, non vai a ser que despois objetivamente digan que non estaba en situación de risco e polo tanto teña que pagar os 2.374 euros a hora do helicóptero ou os 2.570 euros a hora que costa unha embarcación de salvamento. Ese é o planteamento do Partido Popular. Dicen eles, non, claro, que se un yate de grande eslora de un potentado ten unha situación, non vai a pagar o país. E eu lle digo, e por que teñen que pagar os pescadores galegos nunha situación de risco? E, por exemplo, o Partido Popular non paga polo despegue policial para proteger xerba. Digo eu, esa é unha das cuestións que veníamos a plantexarnos. Se hai igualdade, que exista igualdade para todos. Pero que ademais vostedes repiten situacións que noutros países foron un desastre. Vostedes recordan cando lle decimos de forma clara que a privatización do ferrocarril en Inglaterra provocou mortes, que a privatización do modelo hospitalario en Inglaterra está provocando mortes, e vostedes recordan tamén como lle estamos dicindo que este modelo xa se fixo en Inglaterra e provocou mortes na súa costa, igual que está a provocar na costa galega. Un modelo de privatización do salvamento. Vostedes entenden a vida e os salvamentos mariñeiros como un negocio para catro. E ademais, nos dixeron unha mentira tremenda, e é que ademais se facía para aforrar costes. Todo o contrario. Temos un peor servicio, un servicio privatizado, e que ademais nos costa 4,5 millóns de euros máis cada ano os conxunto de galegos e galegas. É absolutamente vergonzoso que vostedes privaticen, poñan en risco os nosos mariñeiros e ainda por encima eso nos coste máis catros. Pero fíxese como fan vostedes, yo dan a unha empresa que ten varias denuncias, por exemplo, por incumplimentos laborais graves. Denuncias que se teñen transformado en resolucións da Inspección de Traballo, por exemplo, porque os seus pilotos excederon o número de horas que poden volar o ano. Ou, por exemplo, porque incumpliron temas de gas. E iso que fan vostedes? Vostedes lle regalan unha concesión, lle regalan os nosos recursos a unha empresa que explota a traballadores e, polo tanto, fai unha peor defensa e unha peor situación para os nosos mariñeiros. Esa é a realidade do Partido Popular. Cando vostedes dicen que queren aforrar, en realidad o que deberían decir é que queren regalarlle cartos aos seus amigos. E deberían de explicar como é posible que esa empresa que xa ten, insisto, resolución de traballo dicindo que incumple a normativa laboral, non só teña esta concesión, sino que tamén teña agora, de forma digital, é dicir, a dedo, como fai o Partido Popular, o tema dos incendios na nosa comunidade, no noso país. E ese é a realidade do Partido Popular. Miren vostedes, cando os nosos marineros están vivindo unha situación dramática, porque teñen verdadeiras dificultades para salvar os gastos correntes de cada mes nas súas embarcacións, vostedes ainda por encima lle poñen a losa do medo ao que lles pode custar un rescate. Vostedes saben que nesta situación moitos dos marineros teñen que sair en situacións que non o farían porque teñen dificultades para vivir. Bueno, pois nesta situación vostedes dicen que se o fan, se salen para poder manter a súa familia, se vostedes dixeron que hai unha situación de alerta que hubiera permitido que non se saíse, pois van a ser sancionados con costes de entre 5.000 e 1.000 euros por cada operación de salvamento. Ese é o Partido Popular.
O Partido Popular utiliza recursos públicos para salvar a banca, pero cuando hay que salvar a un marinero, te cobra. Esa es la realidad del Partido Popular. Cobremos por salvar vidas y regalemos cartos a banca y a sus amigos. También dice, a propuesta del Bloque Nacionalista Galego, que nos vamos a apoyar, que es necesario recuperar o seguro de accidentes. Ese seguro de accidentes que hubiera permitido eliminar una injusticia. A privatización provocou a morte dunha traballadora do mar en Olla. Que unha empresa tuvera o beneplácito da Consellería para non facer as grandes presenciais provocou unha morte. Eso foi responsabilidade directa do Partido Popular. Pero que ademais, coa eliminación do seguro de mal tempo, non só eso, perdón, o seguro de accidentes no mar, sino que a súa familia non vai a cobrar ningún peso. E eso é responsabilidade do Partido Popular. Parlamentarios do Partido Popular, cando premades o botón, tedes que saber que esa prema do botón pode significar a morte de marineros por a vosa irresponsable decisión de privatizar un servicio que debe ser íntegramente público. Moitas gracias.